O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, avanzou hoxe a posta en marcha do programa Emprega en Feminino, que activará 100 millóns de euros para fomentar a igualdade na empresa, o emprendemento da muller, o seu desenvolvemento profesional e a súa incorporación ao mercado laboral. Para fomentar a igualdade na empresa, o programa destinará máis de 5 millóns de euros encamiñados a combater a fenda salarial, desenvolver campañas de sensibilización e favorecer a contratación pública socialmente responsable das mulleres galegas. Do mesmo xeito, o presidente do Goberno galego explicou que outras das grandes prioridades do programa é o emprendemento e o autoemprego deste colectivo. Neste sentido, destinaránse 25 millóns de euros para fomentar a titularidade feminina en entidades de economía social e en actividades onde as mulleres aínda están sobrepresentadas e reforzar o apoio ás iniciativas femininas de promoción do emprego autónomo e da economía social. Por último, aprobamos o programa Emprega en Feminino, que pretende impulsar o traballo das mulleres, pretende impulsar as mulleres a ocupar o espazo que lle corresponde no mercado laboral. 100 millóns de euros para os próximos 4 anos. Maior incorporación na muller ao mercado laboral, maior desenvolvemento profesional das mulleres para favorecer que se vaya incorporando con maior intensidade a postos de dirección das empresas, fomento de igualdade na empresa, poñendo foco na corresponsabilidade e na igualdade de salarios, e tamén maior apoio para o emprendemento femenino. O objetivo é baixar o paro femenino dentro de 4 anos un 46%. E o objetivo, en consecuencia, é que disminúa o paro femenino en 46.000 mulleres de aquí ao próximo 2020 dentro da Estrategia de Empleo que ten preservada a comunidade autónoma e o goberno. O presidente da Xunta destacou tamén na rolda de prensa do Consello a aprobación das axudas para poñer en marcha 30 novas casas niño no rural. Seguimos dando pasos para facer de Galicia un bo lugar para ter fillos. Hoxe aprobamos a constitución de 30 novas casas niño no rural galego. Vamos a dedicar un orzamento aproximado de 2,5 millóns de euros. En as próximas semanas sacaremos para 30 concellos galegos a posibilidade de que teñan un recurso para atender os nenos de menor idade. Cada casa niño atenderá un máximo de 5 nenos ou nenas de xeito simultáneo con horario flexible e as máximas garantías de calidade. O ano pasado puxemos en marcha un servicio de conciliación pioneiro que foron as casas niño no rural. Estos centros están adicados a atender aos nenos ou as nenas de 0 a 3 anos en concellos de menos de 5.000 habitantes. En o ano 2016 entraron por primeira vez en Galicia a funcionar 30 casas. Unha na Coruña, 8 en Lugo, 18 en Ourense e 3 en Pontevedra. Estos centros puxeron a disposición das familias 176 novas prazas de atención continuada á infancia e, polo tanto, vamos a seguir traballando. Neste momento, a porcentaxe de ocupación das 30 casas niño é do 93,3%. Esta liña de axudas está destinada a aquelas persoas ou cooperativas de traballo que queren instalar unha casa niño no concello onde residen. Para acceder a elas, deberán dispoñer dun título de técnico superior en educación infantil, de grao en educación infantil ou primaria, psicoloxía, pedagoxía ou educación social, formación ou experiencia profesional acreditada en atención á infancia ou ben o diploma que acredita ter realizado o curso de formación para casas niño que imparte a Xunta. Ao longo da rolda de prensa, o titular da Xunta subliñou que a día de hoxe hai en Galicia 67 concellos de menos de 5.000 habitantes que cumpren estes requisitos, en os que se podería instalar unha casa niño.